Boas tardes. Vamos dar comezo a esta sesión ordinaria do 2 de xullo de 2026 cos seguintes puntos da orde do día: aprobación da acta da sesión anterior 18/6 de 2026, o expediente 686/2026, planificación e ordenación de persoal, aprobación definitiva da RPT do Concello de Ribadumia. 3. Expediente 903/2006, recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2026. Punto 4. Expediente 681/2026, que siga a elaboración e aprobación do orzamento, desestimación e alegacións e aprobación definitiva do orzamento 2026. E o punto número 5, o expediente 996/2026, adxudicación da parcela en polígono industrial do Salnés. Pois este punto vámoslo a retirar da orde do día por falta de algunha certificación do rexistro da propiedade. Por lo tanto, o pleno serían 4 puntos da orde do día. Vamos a empezar polo punto 1, que é a aprobación da acta da sesión anterior de 18. Bueno, despois teríamos dar conta da resolución da alcaldía, exactamente, e rogos e preguntas. Primeiro punto da orden do día sería a aprobación da acta da sesión anterior 18/6/2026. Non sei se hai algunha aclaración ou observación por parte do grupo do PSOE. Sí, gracias. Queremos facer un apunte sobre este primeiro punto, que normalmente non hai intervencións aquí, pero neste caso é que pode deixar constancia que no pleno extraordinario anterior formulei expresamente unha queixa e pedín verbalmente que constase en acta reiterada da palabra por parte da alcaldía despois de Darma, e non aparece recollida na acta. Entendemos que a acta non ten que ser unha transcripción literal, pero si debe refletir os feitos sustanciais, neste caso que están solicitados expresamente por un concelleiro, non a recolle. Non sei se isto se pode subsanar de xeito inmediato ou ten que quedar para outro pleno. Queda para outro pleno. Faz os comentarios que consideres oportuno, evidentemente despois faz as aportacións que consideres e despois o vemos e aprobarémola na próxima sesión. Pero bueno, non sei se non o tedes claro a aportación que... Sí, a ver, a pesar de que el acta, o sea, la sesión está grabada y es la grabación hace debido acta, pero bueno, se recogerá expresamente también en el contenido de que solicitaste que había retirado la palabra en varias ocasiones. Se hace la rectificación, no hay problema. Ver eu non recordo ahora a que se refería, de todas as maneiras, eu tamén despois vemos un pouco en cal é esa aclaración. Queda en todo caso para a próxima acta. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que sería o expediente 686/2026, planificación e ordenación de personal, aprobación definitiva da RPT do Concello de Ribadumia. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Boas tardes a todos. Tal como se deu conta no pleno celebrado o pasado 7 de maio, xurdeu a necesidade de adaptación e modificación da RPT deste Concello, unha RPT que xa levaba aprobado neste pleno municipal dende 2013, que dende entón non foi obxecto de modificación algunha, polo tanto se mantén inalterada ata o día de hoxe. A necesidade de modificación e adaptación da RPT veu motivada por distintas causas, entre elas e as máis destacables as seguintes: incorpóranse postos de carácter estrutural que sí que se veñen contemplando no cadro de orzamentos de personal municipal ano tras ano, pero que non teñen ou que non estaban contemplados na actual relación de postos de traballo; incorporación de todos os postos derivados do recente proceso de estabilización de emprego temporal. Contémplase, ademais, a creación de varios postos novos de traballo para a promoción interna, que materializa, como dixemos no pleno do 7 de marzo, o dereito á carreira e á promoción profesional do personal municipal. Inclúyese, ademais, a proposta de creación dun novo posto de traballo de adxunto a Secretaría de Intervención, un posto de colaboración reservado a funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional. Recollese, ademais, no documento a necesidade de transformar
un posto de traballo de alguacil, un posto que non está ocupado na actualidade, nun novo posto de técnico de recaudación coa previsión de que se cubra pola quenda de promoción interna. Modifícase a xornada de un posto de operario de limpieza que na actual RPT figura a media xornada e contemplase pasalo a xornada completa. E por último, cabe destacar tamén que no documento da RPT se propón a creación de 11 novos postos que se corresponden co personal que presta servicios na Escola Infantil Municipal do Concello de Ribadumia derivado da xestión directa deste servicio. Polo tanto, o documento proposta de organigrama relación de postos de traballo presentado ante este pleno recolle de xeito ordenado e con arreglo á realidade da esfera municipal deste Concello un total de 53 postos de traballo. Que polo pleno municipal en sesión ordinaria, como decía, do 7 de maio de 2026 adotouse o acordo de aprobación inicial da modificación da RPT e, por tanto, expúxose tamén ao público, que dita exposición pública se realizou mediante anuncio no boletín da provincia, no BOP de data 17 de maio de 2026, e que ademais se publicou no tabuleiro de anuncios da sede do Concello de Ribadumia, tal como consta nos certificados que completan o expediente. Durante o plazo de exposición presentáronse alegacións, entre as que constan as seguintes. Unha alegación mediante un escrito presentado por don Jerónimo Fernández Vicente en representación do sindicato CESIF, unha alegación con 2 escritos presentado por dona Cristina Lobato Rey, Isabel Villanueva Pazos e don José Manuel Martínez Rodríguez, unha alegación mediante presentación de ata 4 escritos da mesma natureza presentados por dona Silvia Marina Reboredo con contido similar, por tanto, unha alegación mediante escritos presentados por dona Mari Carmen Chaves Núñez con contido similar, unha alegación mediante escrito presentado por don Diego Lucio Barral e unha alegación mediante 3 escritos presentados por don Moisés Enríquez Moldes de contido similar. Á vista das alegacións presentadas relativas a esta modificación puntual da relación de postos de traballo, cadro e plantilla de personal municipal, estas foron derivadas á empresa externa asesora e redactora da modificación de RPT e consta no expediente o informe xurídico na que se propón a adopción de acordo para a resolución das mesmas e que paso a mencionar. Sobre as alegacións presentadas por dona Marina Silvia Reboredo Agra, na súa solicitude pide que se motiven e xustifiquen os incrementos retributivos para os postos A2 de nova creación e que se indiquen os criterios de valoración utilizados, postos de técnico de administración xeral. Compre comenzar explicando que a modificación da RPT do Concello de Ribadumia veu a contemplar, como decía inicialmente, diversos postos novos que, a pesar do seu carácter estructural, non figuraban na RPT inicial e, por tanto, non estaban previamente valorados. Esta casuística foi explicada ao longo das 3 mesas de negociación cos sindicatos, así como no pleno de aprobación inicial do pasado mes de maio, e, polo tanto, reitérase que, respecto á valoración dos referidos postos novos, compre precisar que a mesma se realizou atendendo a factores que se describen no propio manual de valoración da RPT e tendo en conta as puntuacións outorgadas no seu día a postos con similares características. Por outra parte, solicita tamén o incremento de valoración dos postos C1 e C2. E cabe expoñer que a mesma foi disposta atendendo as súas características estructurais, volveuse a revisar a valoración dos referidos postos de traballo e constátase que a mesma se axusta ás características reais e actuais dos mesmos, avaliada segundo o método descrito na propia relación de postos de traballo e non existe xustificación algunha que motive un cambio da súa valoración. Polo tanto, procédese a propoñer a desestimación das alegacións presentadas por dona Marina Silvia Reboredo Agra. Sobre as alegacións presentadas por dona María Carmen Chaves Núñez, compre comenzar sinalando que a RPT do Concello de Ribadumia determina o organigrama administrativo, a estrutura xerárquica, as principais características dos postos de traballo e a distribución dos mesmos en relación aos principais servicios prestados por esta administración. Cada administración local, e tal como se expuxo xa no pleno de aprobación inicial, neste caso no Concello de Ribadumia, goza dunha amplia marxe para organizar os seus servicios de forma conxunta cos recursos humanos disponibles na forma que estime máis convinte, para a consecución dunha maior e axeitada eficacia e eficiencia na súa prestación ou cobertura, e con arranxo ás propias necesidades legais, materiais e prestacionais existentes en cada momento, non existindo, en ningún caso,
un deber de mantemento absoluto e inamovible de prácticas precedentes de organización estructural e funcional. Que así mesmo cabe explicar que a RPT é un instrumento de ordenación dos recursos humanos, de circunstancias obxectivas, que son os postos, e non subxectivas, que son as persoas. Así, a RPT do Concello de Ribadumia é un instrumento legal comprensivo dos postos de traballo no que se fixan as características obxectivas definitorias dos mesmos. Á vista das necesidades operativas do Concello e de acordo coa súa potestade autoorganizativa, na RPT municipal contémplase un novo posto de traballo da Xunta Secretaría de Intervención, posto de colaboración reservado a funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional que resulta actualmente necesario co obxecto de reforzar as tarefas que desempeñan no eido da Secretaría e da Intervención e co propósito tamén de que exerza as funcións propias da Tesourería Municipal. En todo isto, coa finalidade de realizar un traballo máis profesional e especializado e poder levar a cabo unha fiscalización da xestión económico-financiera e orzamentaria municipal máis adecuada e rigurosa. Polo tanto, e á vista destas consideracións que se veñen de expoñer, procede propoñer a desestimación das alegacións presentadas por dona María Carmen Chaves Núñez. Sobre as alegacións presentadas por don Diego Lucio Abal, no seu primeiro punto de alegacións, solicita que, en relación coa petición da que RPT debe reflectir de forma explícita que a plaza está ocupada por personal laboral estabilizado baixa a condición de a extinguir, cabe sinalar que o referido posto de traballo se contempla como funcionario conforme ao artigo 22, polo que non pode figurar a indicación de posto a funcionalizar. A RPT do Concello de Ribadumia é un instrumento legal comprensivo dos postos de traballo no que, tal como decía, se fixen as características definitorias dos mesmos e do seu desempeño, por tanto, e non as particulares ou as circunstancias laborais ou condicións laborais a título individual que poida ter recoñecido o personal. Polo tanto, no apartado de observacións da RPT non debe de figurar información algunha que se refira a condicións laborais específicas dos ocupantes dos postos. Sen perxuízo do anterior, a este respecto cabe indicar que a circunstancia de que un posto se contemple como funcionario na RPT non impide que o actual empregado, personal laboral fixo, se ascriba ao mesmo e, polo tanto, perciba as retribucións correspondentes do referido posto de traballo. E todo isto sen perxuízo de que no futuro dito empregado poida incluso participar nun proceso de funcionalización. Segundo, sobre a descripción funcional do posto citado, cabe indicar que non é un dos obxectivos fundamentais da RPT. A descripción das funcións recollidas na RPT non pretende ser exhaustiva, senón que ten que ter tendencia a ser xenérica co obxecto de unificar grupos de tarefas evitando a enumeración de tarefas concretas, salvo que haxa algunha tarefa auténticamente definitoria dos postos. A vista da ficha contemplada para dito posto, obsérvase que a descripción funcional resulta totalmente adecuada, non existindo motivo técnico ou legal que xustifique unha modificación neste sentido. No punto terceiro, en relación coa adecuación do nivel do complemento de destino ao previsto no Real Decreto Lei 6/2023, cabe indicar que a referida norma non ten o carácter básico que refire o alegante. De feito, a disposición final sétima de dita norma indica expresamente que non ten carácter básico, aplicándose exclusivamente á Administración do Estado. Así mesmo, cabe indicar que o artigo 71 do Real Decreto 364/1995 non foi obxecto de derrogación, polo cal, na Administración local, o nivel mínimo de complemento de destino dos postos encadrados no subgrupo A1 é o nivel 20, tal como se recolle. Cuarto, respecto á solicitude de incremento de valoración do referido posto, cabe expoñer que a mesma foi disposta atendendo as súas características estructurais e funcionais e de acordo cos criterios obxectivos de carácter técnico establecido no Manual de Valoración. En todo caso, revisado de novo a valoración do posto de arquitecto, constátase que a mesma se axusta ás características reais e actuais do posto, avaliada segundo o método descrito na propia RPT, polo que non existe xustificación algunha que motive o cambio na súa valoración. A este respecto, cabe sinalar que as condicións estructurais e funcionais do posto de traballo sinaladas polo alegante xa foron tidas en conta nas puntuacións outorgadas nos distintos factores definidos para a valoración do posto, na magnitude que o equipo de valoración estimou oportuna. Polos postos, sobre esta solicitude de modificación de valoración baseada en criterios subxectivos
ou carentes de motivación suficiente ou atendendo a feitos e circunstancias que xa foron tidos en conta nas valoracións propostas, procedería a recomendar a súa desestimación. Polo tanto, á vista das consideracións que se veñen de realizar, procede propoñer a desestimación das alegacións presentadas por don Diego Lucio Barral. Sobre as alegacións presentadas por don Moisés Enríquez Moldes. No seu escrito de alegación solicita a revisión de valoración dos postos de monitor sociocultural, denominado co código 04.00.04, e o posto de técnico de xestión cultural e xuvenil, denominado co código 04.00.01. E cabe realizar as seguintes consideracións. Revisouse a valoración dos postos de monitor sociocultural e de técnico de xestión cultural e xuvenil. Constatouse que a mesma se axusta as características reais e actuais dos mesmos, avaliadas según o método descrito na RPT. Debe sinalarse, como en puntos anteriores, que as condicións estruturais e funcionais dos postos de traballo sinaladas pola alegante xa foron tidos en conta en puntuacións outorgadas nos distintos factores definidos pola valoración dos postos, na magnitude que o equipo de valoración e o equipo técnico estimou oportuno. Por tanto, á vista das consideracións que se veñen a realizar, procede propoñer a desestimación das alegacións presentadas por don Moisés Enríquez Moldes. Sobre as alegacións presentadas por dona María Cristina Lobato Rei, don José Manuel Martínez Rodríguez e dona Isabel Villanueva Pazos, unha alegación conxunta, cabe sinalar que solicitan que se proceda á modificación da RPT co fin de garantir a igualdade retributiva do persoal de limpieza. Con respecto a isto, cabe realizar as seguintes consideracións. Compre comenzar sinalando que todos os postos de operario de limpeza contemplados na RPT municipal, os códigos que van do 020304 ao 020308, teñen asignada a mesma ficha descriptiva de funcións e idéntica valoración, polo que non existe desigualdade a este respecto. En todo caso, revisouse a valoración dos referidos postos de operario de limpieza e constatouse unha vez máis que a mesma se axusta ás características reais e actuais dos mesmos, avaliadas segundo o método descrito na propia RPT. Polo tanto, á vista das consideracións que se veñen de realizar, procede a propoñer a desestimación das alegacións presentadas por dona María Cristina Lobato Rei, don José Manuel Martínez Rodríguez e dona Isabel Villanueva Pazos. Sobre as alegacións presentadas por don Jerónimo Fernández Vicente e doña Patricia Sá Castro, en nombre e representación do CSIC. No seu escrito solicitan a anulación e retirada da modificación da RPT e cabe realizar as seguintes consideracións. No primeiro punto, postos contemplados na RPT de carácter laboral. Respecto á petición de que todos os postos da RPT se contemplen como funcionarios, cabe indicar que na RPT do Concello de Ribadumia se contemplan como funcionarios a maioría dos postos. Únicamente se contemplan como laborais os postos cuyas actividades son propias de oficios e conforme establece o artículo 26.3, os mesmos poden ser desempeñados por personal laboral. Un tema que, ademais, se tocou en todas as mesas de negociación e se explicou en todas as mesas de negociación cos sindicatos. No punto segundo, sobre o cambio solicitado respecto do organigrama ou das descripcións dos postos de traballo, reitérase novamente a potestade que ten o Concello de Ribadumia para organizar os seus servicios, polo que non procede realizar ninguna modificación sobre o organigrama administrativo ou sobre a denominación e descripción contemplada para os postos de traballo ou non existir un motivo que justifique ditos cambios e tendo en conta, ademais, que o mesmo foi obxecto de estudio e de tratamento coa representación legal dos traballadores nas 3 mesas de negociación que tivemos cos sindicatos. Reitérase, ademais, que un dos obxectivos fundamentais da RPT é a definición exhaustiva das competencias funcionais dos departamentos nas unidades dos postos, algo que en todo caso de considerarse oportuno existen outros instrumentos máis apropiados como poden ser, por exemplo, os manuais de funcións. Tamén se fai constar que sen realizar o correspondente procedimento de reclasificación dos postos de traballo non se poderían contemplar na RPT municipal neste preciso momento, xa que non existen prazas no cadro de personal dos orzamentos municipal para os 3 figuras de habilitados nacionais que propoñen e, por último, en relación coa amortización do posto de alguacil, cabe reiterar que o referido posto de traballo está actualmente vacante, non existindo unha reserva de posto no mesmo por parte de ningunha persoa,
polo que o Concello, en base á súa potestade autoorganizativa, poderá proceder á súa amortización. No seu punto terceiro, sobre as alegacións relativas á modificación do manual de valoración e a modificación de valoración dos postos de traballo contemplados na RPT, o sindicato alegante propón a modificación do complemento de destino e específico de todos os postos de traballo contemplados na RPT. Así, no seu escrito de alegacións, contémplase unha solicitude de incremento generalizado das valoracións dos postos de traballo, incremento generalizado que contraviría o disposto polo artigo 19 da Lei 31/2026 dos Orzamentos Xerais do Estado para o ano 2023, que actualmente se atopa prorrogado. Así mesmo, hai que indicar que a metodoloxía e criterios de valoración utilizados foron sometidos á mesa de negociación colectiva, ás 3 mesas de negociación colectivas, e validados polos representantes dos traballadores nestas mesas de negociación, polo que non cae de realizar modificación algunha sobre o mesmo. No seu punto cuarto, valor do punto do complemento específico, cabe indicar que os criterios para determinar o valor do punto e que cita o sindicato alegante no seu escrito son os que constaban xa na RPT original aprobada no 2013. Deste xeito, ditos criterios foron os utilizados para determinar o valor do punto no seu momento, en a actual modificación da RPT, e que se realizou foi únicamente unha actualización do referido valor punto original. Así mesmo, cabe manifestar que non é certo que o valor punto non fose obxecto de negociación colectiva, pois o propio sindicato alegante propuxo durante a fase de negociación o seu incremento, proposta que foi rexeitada tendo en conta que o incremento do valor do punto suporía o incremento generalizado dos complementos específicos de todos os postos de traballo. Polo tanto, e a vista das consideracións que se veñen a realizar, procede propoñer a desestimación das alegacións presentadas por don Jerónimo Fernández Vicente e dona Patricia Sá Castro en nombre e representación do CSID. Por tanto, a vista da documentación que obra no expediente, referida a informes, alegacións e actas co resultado da negociación coas organizacións sindicais e representantes dos traballadores deste Concello, vistas as alegacións presentadas tras o período de exposición pública e vistos os informes emitidos dando resposta a estas alegacións, propónse a desestimación das alegacións presentadas segundo a xustificación contida nestes informes elaborados polo asesor técnico de Galibalia e por parte de Secretaría de Intervención deste Concello, e propónse así mesmo a aprobación definitiva da modificación da RPT deste Concello de Ribadumia segundo a proposta presentada e aprobada inicialmente na sesión plenaria de data 7 de maio do 2026. Gracias, Vanessa. ¿Algunha aclaración ou observación por parte do SOE? Sí, gracias. Antes de entrar no fondo da cuestión, queremos deixar constancia dunha cuestión formal, valga a redundancia. No certificado incorporado ao expediente figura un resultado da votación da aprobación inicial de RPT. O certificado que teño aquí, por se queredes comprobalo, 686/2026, que non se corresponde. Nese certificado recóllese o sentido da votación do pleno de maio, non se corresponde ao noso xuicio co que se votou. Non imos facer esa cuestión ao centro de debate, pero entendemos que debe corrixirse, porque aparecen 6 votos a favor, 3 en contra e unha abstención, cando realmente foron 6 votos a favor, 1 en contra e 3 abstencións. Dito isto, solicitando que se corrixa e me confirmen, máis que nada porque o sentido do voto noso, como grupo, está alterado neste documento. Entendemos que é un erro, non o uso nun sentido de ataque político, si que se debe correxir porque debe constar cal foi o noso voto, que en ningún momento nos opuxemos. Dito isto, como xa advertimos no pleno ordinario de maio, este RPT trae avances e recoñecémolo naquel momento, por eso non votamos en contra, como acabo de decir, pero tamén dixemos daquela que este RPT nacía con problema de fondo, a falta de equilibrio no recoñecemento do conxunto do persoal municipal. Hoxe, despois do período de alegacións, ese problema non só non se corrixe, senón que se confirma. Imos votar hoxe a aprobación definitiva propoñendo a desestimación das alegacións e mantendo sustancialmente a proposta aprobada no mes de maio. A nosa posición segue sendo a mesma. Non podemos votar a favor dunha aprobación definitiva que desestima todas as alegacións posteriores á aprobación inicial e mantén sin resolver equilibrios que xa advertimos en maio. E tampouco nos imos opoñer polo mesmo motivo, é dicir, vamos a manter o mesmo sentido do voto coa mesma coherencia que mantivemos no pleno de maio.
Unha cousa é que haxa informes que avalen a tramitación administrativa e outra moi distinta é que exista un consenso suficiente ou que teñan sido correxidos os problemas de fondo, que creemos que non. Mostra da falta de consenso son os 14 escritos de alegacións que acabamos de escoitar, de traballadores e representantes sindicais. A resposta ás alegacións descansa moito en dúas ideas principais. Unha é a potestade de autoorganización do Concello e outra é a discrecionalidade técnica. Isto xurídicamente, ao noso xuicio, pode servir para soster un expediente, pero políticamente é unha resposta insuficiente e consideramos que é pobre cando moitas alegacións denuncian problemas reais de equilibrio, proporcionalidade, valoración de postos e recoñecemento das categorías, neste caso, nas máis baixas. Ou a potestade de autoorganización, dixemos tamén, igual que no pleno de maio, por iso de manter a coherencia co discurso, co sentido do voto, non pode convertirse nun escudo para non escoitar. Nos creemos que aquí se está usando como escudo. Falando da discrecionalidade técnica, que se nomea no informe de resposta ás alegacións, non debería servir para responder de maneira prácticamente idéntica. Hai algunhas cuestións que parecen copia e pega nas respostas aos 14 escritos. Durante a negociación tamén é certo que houve aportacións sindicais relevantes sobre equidade interna, sobre valoración de postos e sobre grupos inferiores, promoción interna e estrutura administrativa. E despois da aprobación inicial tamén se presentaron alegacións formais que volven a poñer o foco no equilibrio retributivo, cousa que, repito, xa dixemos no anterior pleno, na proporcionalidade, no recoñecemento das funcións reais e na necesidade de revisar determinados postos. O exemplo desto era o que advertía a Comisión Obreras na fase previa á proposta, que presentaba desequilibrios e deficiencias na valoración, ou CESIF pedindo unha modificación máis ambiciosa. Nas alegacións individuais tamén se repite unha mesma liña: persoal que pide revisións de valoración por considerar que as funcións, as responsabilidades ou as cargas do posto non están suficientemente recoñecidas. E a resposta no informe que se nos presenta por este pleno, o noso xuicio é reiterativa. Hai que recoñecer que hai un malestar real estendido nunha parte dos traballadores e que iso pode ser un síntoma na organización interna do Concello. Nos preguntámonos se non había ninguna sola aportación útil entre todas os 14 escritos das alegacións presentadas. O mellor, algo útil había aí. O Concello non funciona solo, neste caso, pola estrutura técnica, funciona tamén gracias ao persoal que atende, que limpa, que mantén instalacións, que resolve incidencias, que sostén servicios básicos e tamén na parte técnica, obviamente. Hai dúbidas tamén de seguridade xurídica que nacen do sentido de varias alegacións e que non aclaran as respostas ao noso xuicio de forma contundente. Xa se verán, simplemente unha cuestión que facemos notar. A este punto, volvemos a decir, hoxe mantemos menos problemas de fondo que se nos presentaron fai 2 meses. Volvo a decir, recoñecemos que hai avances, non vamos a votar en contra deses avances, non fixemos, seguiremos sin facelo, manteremos o mismo criterio que mantuvemos no pleno de maio. Gracias. Gracias. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Mane Jorge? Bueno, por ir contestando un pouco aos apuntes que foches facendo, aínda que dentro das alegacións hubo varios traballadores que presentaron varios escritos reiterativos, é dicir, uns dirixidos ao alcalde, outros dirixidos ao pleno, presentáronse 6 alegacións á modificación da RPT de un total de 53 postos de traballo que recolle esta RPT. Non sei se é significativo ou non. Eu considero que con que haya solo unha alegación, pois é significativo, porque hai que escoitar a todos os traballadores. Ti precisamente dixeches algo así como que isto era un escudo para non escoitar. Este equipo de goberno reuneuse con todos os traballadores, alo menos en 2 ocasións, cousa que creo que nin os sindicatos nin os representantes sindicais fixeron, convocar a todos os traballadores para darlles información, e nós sí que nos reunimos cos traballadores para darlle información.
tal como se expuxo desde o seu inicio, desde a primeira mesa de negociación con todos os sindicatos, isto non pretende ser unha nova RPT que seguramente fose necesaria. É unha modificación da RPT que temos actual, principalmente para incluir aqueles postos que veño de explicar e facer algunha aportación a maiores que consideramos que son aportacións que partiron deste equipo de goberno, pero moitas delas partiron tamén das mesas de negociación, co cal, cando dis que non escoitamos, non só escoitamos os traballadores, tamén escoitamos aos sindicatos, aos representantes sindicais nas mesas de negociación, porque, por exemplo, os operarios se lles incrementou a todos o complemento precisamente partindo de escoitar aos sindicatos que estaban aquí representados na mesa de negociación. Que hai moito traballo por facer? Está claro que sí, é dicir, nós con estos mimbres que temos, con este documento que temos de RPT, estáse traballando nesta modificación da RPT, pero evidentemente queda moito traballo por diante e hai moito compromiso de seguir mellorando esta RPT. Con respecto á falta de equilibrio retributivo entre os postos, a ver, unha modificación da RPT na que, en primer lugar, pretende recoller todo o personal que estabilizou que non estaba recollido na RPT, como, por exemplo, son os técnicos que están cobrando en torno, non me quero equivocar, pero mellor 200 euros menos ao que deberían de estar cobrando. No que, ademais, se contempla que os auxiliares administrativos poidan promocionar a administrativo e intentar ir amortizando as plazas de auxiliar administrativo. Postos no que se incluye de promoción interna, como por exemplo un técnico de recaudación, todas as subidas de complementos a todos os operarios de obras e limpieza. Creo que se está facendo un esforzo moi grande a nivel retributivo. Que hai moito que facer? Por suposto que sí. Que os menos beneficiarios neste caso foi obras, operarios e limpieza? Sí. Que hai un compromiso de seguir traballando en eso? Está claro que sí. Pero que, dende logo, a nivel retributivo supón un importante avance, desde logo. Nada máis. Gracias, Vane. ¿Alguna aclaración? Javier? No, está todo. No, Perfecto. Pasamos a votar o punto número 2 da orde do día, que é o expediente 686/2026, planificación e ordenación de persoal, aprobación definitiva da RPT do Concello de Ribadumia. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada la propuesta de desestimación das alegaciones presentadas e aprobación definitiva da RPT por maioría de 9 votos a favor e 3 abstencións. 8 votos a favor, perdón, e 3 abstencións. Gracias, Dolores. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que sería expediente 903/2026, recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2026. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. A vista da documentación que obra no expediente desta proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito, faise constar a instancia e providencia da Alcaldía a existencia de obrigas económicas pendentes de pago ou pendentes de imputación orzamentaria adquiridas durante o ano 2025 e cuyo importe ascenden a 380.273,05 euros. Faise constar, ademais, que estas obrigas económicas considéranse indebidamente adquiridas por non existir créditos suficientes no exercicio de 2025 e solicítase que se emitan aqueles informes que tanto dende o punto de vista xurídico como de intervención se eleven a proposta sobre o título xurídico que permitirá a aplicación ao orzamento da obriga a través do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos. Tanto no informe xurídico como no informe de intervención que contempla o expediente, faise constar que no caso de revisión de oficio as anulacións dos actos e obrigas contraídas tendrían consecuencias desproporcionadas. Faise constar, ademais, que quedou acreditado mediante facturas e certificacións que se realizaron realmente as prestacións e que deben de primar os principios de equidade e boa fe xunto ao respeto aos dereitos dos terceiros. E queda acreditado, ademais, que existen razóns de interés público polo que se aconsella manter os actos sen anulalos e formalizar un expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito. En base a todo exposto anteriormente, sendo o Pleno Municipal o órgano competente
Para a aprobación do devandito expediente proponse, en primer lugar, aprobar, á vista dos informes emitidos anteriormente, a liquidación das cantidades a satisfacer derivadas da prestación referida ao pertencente exercicio 2025 e cuya liquidación ascende a cantidade de 320.273,05 euros por considerar que existen razóns de interés público que aconsellan non acudir á vía da revisión de oficio polos graves prexuicios que iso pudera ocasionar aos administrados e para os terceiros que actúan de boa fe, e o que afectaría ao funcionamento de todos os servicios. E, en segundo lugar, aprobar o recoñecemento extrajudicial de créditos cuyo detalle consta no expediente polo importe mencionado correspondente ao exercicio 2025 e aplicar ao presente exercicio con cargo a cada unha das partidas orzamentarias que así mesmo constan dentro do expediente. Gracias, Vane. Ten a palabra o concelleiro do PSOE, Javier. Gracias, alcalde. De novo, 6 meses despois, temos outro recoñecemento extrajudicial de crédito. Neste caso, correspondente ás obrigas adquiridas do exercicio 2025, como acabamos de escoitar, que se pretenden aplicar con cargo ao orzamento 2026, se non me equivoco. Ao revisar a documentación deste punto, comprobamos que o propio expediente cualifica como indebidamente adquiridas as facturas, as obrigas económicas pendentes de pago correspondentes ao exercicio 2025 a non existir crédito suficiente. Unha frase que sacamos da documentación, que me parece interesante. Non sei que é un concepto legal, pero non está de máis decila. Non estamos aquí ante unha cuestión menor, nin unha simple operación contable, estamos ante a constatación de que a planificación orzamentaria volveu fallar, igual que dixemos fai pouco máis de 6 meses. Isto é moi similar, de feito, que se antes falamos do que dixemos no mes de maio, porque era obvio, pois agora podemos falar do que dixemos no mes de decembro de 2025. Seguimos co período medio de pago disparado desde 2023, os orzamentos van tarde, ou tardísimo ou tarde. Agora metemos no medio cuestións como seguros sin pagar, etc. No pleno de decembro de 2025 xa advertimos que o recoñecemento extrajudicial de crédito, isto non o digo eu, é un instrumento excepcional, isto está recollido como normativa. É dicir, é un instrumento excepcional. Agora, apenas uns meses despois, volvemos a ter outro recoñecemento extrajudicial de crédito en riba da mesa. Pode ser unha excepción, dous, en tan pouco tempo, confirman un xeito, un modelo. Este segundo, neste ano 2026, confirma o meu argumento, como dixen antes, no ano 2025, en decembro de 2025, decíamos que o recoñecemento extrajudicial de crédito evidenciaba ese modelo baseado para nós en chegar tarde. Para nós e para quelquera que teña un pouco de visión e sepa como funciona unha administración. É dicir, os orzamentos chegaron tarde porque chegaron ao final aprobaronse definitivamente en decembro, se non recordo mal. A nos preocúpanos que haxa, e pasou tamén da outra vez, algún tipo de facturas que veñen aquí, ou polo menos algunhas delas, porque non estamos falando só de gastos imprevisibles, outra vez, ou extraordinarios. No expediente aparecen servicios básicos perfectamente previsibles. Temas de axuda no fogar, estamos falando dun servicio esencial, sensible, perfectamente coñecido, que debería estar previsto con rigor no orzamento municipal e ben consignado con antelación. Os informes que se aportan a este punto tamén veñen a decir que os servicios están prestados e que os proveedores actuaron de boa fe, é outra frase que extraemos do expediente. E agora mesmo hai proveedores que quedan sin cobrar durante tempo por unha mala planificación. Isto é un feito. É dicir, cando hai feitos, podemos opinar sobre feitos, pero os feitos non deixan de ser feitos. E outro recoñecemento extrajudicial de crédito en pouco tempo, o que di é que estamos a normalizar unha práctica que a propia normativa e a lei indica que non se debe usar. De forma reiterada, polo menos. Pode ser a consecuencia dun... Bueno, levamos un mandato inteiro, nunha dinámica similar. O Concello funciona con
creo que hasta desde as eleccións de 2023 ata hoxe houve máis tempo con máis meses con orzamentos prorrogados que con orzamento en vigor. Podemos facer unha valoración a ver se é así ou non. Isto significa que o goberno xa sabía e xa sabe sempre que ten que actuar con previsión, pero pois hai deixadez, sobre todo o que dicía antes en certas partidas, en detectar gastos insuficientemente dotados e non deixar que servicios básicos acaben sen crédito. E por eso hoxe temos 380.000 euros que se cargan o orzamento de 2026, recursos de hoxe. Isto tendo que saber a xente, parece-nos importante, que se destinan a regularizar gastos do pasado. E cando se usa o orzamento actual para pagar desaxustes do exercicio anterior, inevitablemente condicionas a capacidade de planificación do ano en curso, neste caso do ano 2026. Desde este grupo, igual que fixemos en decembro de 2025, non imos a votar en contra impedindo ou dando mostra de impedir que os provedores cobren igual que fixemos nesa ocasión, pero tampouco imos avalar políticamente esta forma de xestionar que para nós mostra unha clara falta de previsión. Por tanto, vamos a absternos. Gracias. Gracias. A unha aclaración, observación. A ver, por facer algún apunte a algunhas cousas que foches dicindo. Cando comentas que estás limitando a capacidade do orzamento do 2026, precisamente este expediente de recoñecemento extrajudicial faise contra o orzamento do 2026 e tendo a previsión xa, cando se aprobou inicialmente o orzamento do 2026, estos incrementos nestas partidas para dar cabida en esas partidas a estas facturas que viñan do 2025. Co cal sí que hai unha planificación dentro do 2026 de que estas facturas tiñan que ter partida disponible no orzamento 2026 e veñen agora a aprobación porque ata que o orzamento municipal este aprobado definitivamente, esas partidas non estar aprobado definitivamente o orzamento, esas partidas non teñen os créditos definitivos asignados e, por tanto, non habría lugar a un expediente extrajudicial de crédito. Eu invítote a que mires nos boletíns, que non sei se sueles velos ou non, os expedientes de recoñecemento extrajudicial, aínda que é certo que sí que son mecanismos que non se deben de utilizar con certa frecuencia, sí que son mecanismos que por lei, tal como dixeches, están permitidos en determinadas ocasións, unha delas é esta, e é un hábito moi habitual nos concellos, é dicir, se te pasas os primeiros meses do ano nos boletíns da provincia, ves publicacións de expedientes de recoñecementos extrajudiciais de facturas, principalmente que hacia final de ano a mellor poden quedar rexistradas e que, pois, por falta de partida non teñan cabida no orzamento do ano natural anterior. Nada máis. Perfecto, nada, por rematar é só unha pincelada, Javier, cando falas dos orzamentos, etcétera, se cambados os aprobou fai unha semana, creo que os aprobou fai unha semana, se non me confundo, queres dicir que están xestionando mal polas túas verbas, non nada máis. E se falas de un recoñecemento extrajudicial, un concello veciño, parte gobernado polo PSOE, creo que, se non me confundo, en febreiro o Concello de Meis tamén fixe un recoñecemento extrajudicial de 460.000 euros. Se iso é así, que non o sei, entón tamén estás dicindo que están actuando mal cos teus propios compañeros. Solamente esas dúas aclaracións, pudiache nombrar máis concellos, pero non vou entrar en ese tipo de detalles. Dito isto, pasamos a votar o punto número 3 da orde do día. Que falaches, creo que con respecto ao que ti dixeches, eu puñeche dous exemplos para que entendas que, dito eso, pasamos a votar o punto número 3 da orde do día, que é o expediente 903/2026, recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2026. Votos en contra, abstencións, votos a favor.
Queda aprobada la propuesta de aprobación de expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos 1/2026 por mayoría de 8 votos a favor y 3 abstencións. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que sería o expediente 681/2026, elaboración e aprobación do orzamento, desestimación de alegacións e aprobación definitiva do orzamento 2026. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Pois traese a debate e aprobación por parte deste pleno as alegacións presentadas contra o orzamento municipal do Concello de Ribadumia para este ano 2026. Cabe recordar que o orzamento municipal do Concello de Ribadumia para este ano someteuse a aprobación inicial en sesión plenaria celebrado o 7 de maio do presente ano e reflexa un documento de xestión cun equilibrio entre a previsión de aplicacións de orzamentos de gasto e estimacións de ingresos que ascende a un total de 6.464.471,71 euros. Figura no expediente a documentación que acredita a exposición pública tanto do documento do orzamento como dos seus documentos anexos, tanto mediante publicación no Boletín Oficial da Provincia de data 12 de maio de 2026, como a través do tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Ribadumia. Que durante o prazo de exposición ao público consta no expediente certificado de que se presentou unha alegación ao orzamento municipal con data 1 de xuño do 2026 presentado por don Jerónimo Fernández Vicente en representación do sindicato CESIF. Figura no expediente, ademais, un informe por parte da Secretaría de Intervención deste Concello referido á resolución punto a punto da alegación que paso a comentar. Que a pesar de celebrarse mesa de negociación o 6 de maio de 2026, el sindicato CESIF votó en contra de los mismos por los errores que contenían los documentos aportados en la mesa respecto de los puestos de educador de escuela infantil, dado que aparecían como grupo C1 cuando en la negociación se habían aprobado que fuesen grupo B. Compróbase que existe un erro no anexo do personal, hai máis, nesa mesa de negociación fíxose constar que había ese error, que foi un erro que non ven asociado nin a RPT nin ao orzamento, que é un documento que se fai a parte complementario para que os sindicatos entendan mellor o capítulo 1 do orzamento de personal. E compróbase, por tanto, que hai un erro neste anexo de personal o que respecta aos postos de educador da Escola Infantil Municipal, tal como xa se indicou, como decía, nas mesas de negociación, e a RPT aparece recollido correctamente estes postos no grupo B, que é como teñen que figurar, e, por tanto, modificouse este anexo de personal sin que influya para nada nin a RPT nin ao orzamento. Non se considera que dita rectificación afecta o importe total correspondente da partida de gastos, xa que o orzamento 2026 aprobado inicialmente calculouse e dotouse o importe da partida con datos de aplicación de novas retribucións dende o mes de xullo, coa previsión de ter aprobada a RPT máis ou menos no mes de xuño, e ao estar aínda en proceso de aprobación definitiva realizarase, se a votación é a favor no día de hoxe, no pleno de hoxe, e por tanto entrarán en vigor no mes de agosto. Respecto á plaza de azafata tanatorio personal de limpieza, como xa se reiterou nas mesas de negociación, presupostouse como personal temporal ao non estar incluído como estrutural na RPT. Sobre a alegación terceira, na que se fai constar: non podemos votar a favor de un presuposto que incluye un presupuesto de trabajo como la Adjunta Secretaria de Intervención, que entendemos que un concello con máis de 5.000 habitantes desde el año 2010 y con más de 6 millones de euros de presupuesto está obligado a crear los puestos de Secretaría de Intervención como puestos A1, estableciendo el actual puesto A2 de Secretaria de Intervención como a extinguir de acuerdo con lo establecido por la disposición transitoria del Real Decreto 128/2018 del 16 de marzo, por el que se regula el régimen jurídico de los funcionarios de la Administración local. Enténdese que isto non é unha alegación ao orzamento, enténdese que é unha alegación á RPT, e que, tal como veño de expoñer no punto anterior, se dou unha explicación de por que isto se xestionou desa forma. Sobre a alegación cuarto, o interesado fai constar que o posto de traballo de alguacil non se atopa vacante e acusa ao Concello dunha posible prevaricación. Con data 21 de abril de 2026 ditouse resolución da Alcaldía para declarar de oficio o funcionario que ocupaba o posto de alguacil en situación de excedencia voluntaria por interese particular. Consta no expediente, ademais, que con data 22 de abril de 2026 o interesado recepcionou a notificación de dita resolución sen que teña presentado obxección algunha á mesma, motivo polo cal se realizaron os cambios correspondentes na RPT e no anexo do personal.
Respecto á alegación quinta, que se refire á creación dun posto de técnico de recaudación, na alegación sexta, na que se refire a unha tabla de complementos de destino da RPT, e respecto á alegación sétima, referida a que hai postos como os de limpiadoras que se consideran que están mal valorados, enténdese que son alegacións á RPT que xa veño de explicar e detallar e que así figura no informe elaborado polo técnico de Galivalia, e o orzamento recolle, por tanto, as previsións dos gastos segundo o documento aprobado da RPT inicialmente. Respecto á alegación oitava, o interesado indica que o Concello de Ribadumia non dotou partidas expresadas no acordo regulador e no convenio colectivo como fondo social ou seguro de accidentes. Faise constar que o artigo 77 do convenio colectivo do Concello de Ribadumia establece que o Concello, en virtude das disponibilidades orzamentarias, poderá dotar no seu orzamento anual unha partida ou fondo para o financiamento de gastos de natureza social e sanitaria de todo o seu persoal, incluído o laboral. Dito artigo fai, por tanto, referencia á posibilidade. Ata a data non foi establecido nin negociada a súa dotación, que hai que facelo nunha mesa de negociación, nunha mesa xeral de negociación. Faise constar que o importe de accidentes que este Concello ten contratado figura recollido na partida do orzamento 920-22413 RC Accidentes por un importe de 1.800 euros. Apuntan, ademais, que tampouco podemos conocer si el precio de las horas extraordinarias establecidas en el anexo 1 del acuerdo regulador y en el convenio colectivo se les ha aplicado las subidas que al resto de retribuciones o si se siguen pagando al precio de 2013. O Concello de Ribadumia ven actualizando o importe do precio das horas extraordinarias cada exercicio segundo a subida que se establezca para o personal na normativa aplicable. Polo tanto, sometes a votación por parte deste pleno os seguintes puntos. Primeiro, desestimar as alegacións presentadas ou considerar que non se atopan en ninguna dos supostos establecidos no artigo 170.2 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Segundo, aprobar con carácter definitivo o orzamento municipal para o exercicio 2026 cos datos e resumo que consta no expediente e que foi obxecto de aprobación inicial polo Pleno Municipal na sesión do 7 de maio de 2026. E terceiro, publicar o anuncio da aprobación definitiva do documento no Boletín Oficial da Provincia, inserindo o resumo por capítulos. Gracias, Vanessa. ¿Alguna aclaración o observación por parte do PSOE, Javier? Sí, gracias. Que iba a decir antes está relacionado, iba a decir unha frase, pero bueno, con este punto tamén, porque se dixo que hai planificación, entendo que cada un ten que defender a súa postura, e a veces cando faz as cousas mal, pois tes que defendela. Se hai planificación, que se dixo que había planificación, estamos falando do tema dos orzamentos, é importante decilo, se hai planificación non hai un recoñecemento extrajudicial de crédito. En este punto non imos a repetir todo o debate dos orzamentos, como xa tivemos tamén no pasado pleno de maio. A nosa posición política obviamente vai ser a mesma. Se fixemos un traballo de revisión daqueles documentos, pois seguimos, non vimos nada que nos faga cambiar de opinión. Son os orzamentos, dixémolo, en maio, tardíos, sí, continuistas, con pouca capacidade transformadora, nos usamos daquelas as palabras, e que non dan resposta aos principais problemas que Ribadumia. Digo isto porque, ainda que estemos nas alegacións, estamos tamén na proposta de aprobación definitiva do orzamento. Neste período de alegacións poderán corrixirse, pero continúan sen resposta suficiente, cuestións como a rede de abastecemento. Seguimos co punto limpo pechado que levamos preguntando sobre esta cuestión durante prácticamente todo o mandato. Non sabemos onde hai partida, como se recoñeceu fai escasamente 2 semanas para a piscina municipal. Non hai partida suficiente para mantemento de infraestructuras ou planificación de servicios esenciais. Este pleno non ven máis que a confirmar punto por punto todo o que vimos dicindo. Veremos en 4 ou 5 meses non hai novo expediente de modificación de créditos ou un novo recoñecemento extrajudicial de crédito. Insisto, por coherencia co que xa defendemos no pleno de maio, o noso voto seguirá sendo en contra. Pasamos a votar o punto número 5 da orde do día,
o número 4 da orde do día, que sería o expediente 681/2026, elaboración e aprobación do orzamento, desestimación de alegacións e aprobación definitiva do orzamento 2026. Votos en contra? Votos a favor? Queda aprobada a proposta de desestimación das alegacións presentadas ao orzamento 2026 e a aprobación definitiva do mesmo por 8 votos a favor e 3 en contra. Pasamos á parte B, actividade de control, que sería o punto número 5, dar conta das resolucións de alcaldía. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois como ven sendo habitual neste punto de orden do día de dar conta dos decretos, achegas unha relación numerada dos decretos dende o 29 de xuño, neste caso, hasta de principios de maio hasta o 29 de xuño, con un breve resumen do motivo de cada un dos decretos, e no caso de que queirades consultar algún deles, podedes solicitar acceso ao mesmo. Gracias, Vanessa. Pasamos ao apartado C, que serían rogos e pregunta. Algún rogo, algunha pregunta por parte do PSOE? Sí, gracias. Vamos a empezar preguntando en que estado está, se houve algunha novidade nestes días en canto a reclamación presentada ao Consorcio de Compensación de Seguros polo tema da piscina municipal. Pois a verdad, no, creo que non hai ningún, que a mí me conste, non. Vale, e a outra pregunta relacionada con este tema é se xa temos unha peritación definitiva que determina as causas iniciais por escrito do colapso, porque, insisto, como dixen no pleno pasado e no pleno de maio, creo que tamén, considerámolo cada vez máis necesario. Máis necesario... Perdón, non escoitei. Sigue sen haber un informe pericial que determine por escrito as causas iniciales e que justifiquen unha posible intervención. No. Justificación de... Pois entonces eu, se me permites, ou Sí. espero. Sobre este tema teño que facer un rogo que eu non sei se é consciente o equipo de goberno de que este documento é absolutamente necesario. Estamos no mes de xullo e eu rogaría que se puxeran as pilas neste sentido para telo canto antes. Xa debería estar, debería existir, ou ben por unha vía ou ben por outra. Ese é un rogo. Perfecto. Non sei se queredes contestar ao rogo. Siguiente pregunta. O rogo. A seguinte pregunta, como a dixen antes, non sei se foi agora no debate dos orzamentos ou anterior, hai algunha... Porque está importante que levamos todo o mandato sin resposta, levamos xa preguntando polo punto limpo moitas veces. Entendo que sea a resposta, o de soplar. Sí, creo que foi ao Parlamento, non? Ademais, me parece que levastedes ao Parlamento. No, este en tema non. Non foi este... Foi peor. Vale, perfecto. Foi o punto limpio. Moi ben. Nada, respecto ás institucións tendes... No punto limpio, Ostras, pues, no punto limpio ben empezaremos as obras, non sei se para a semana que ven, creo, non? Algunha xa están funcionando. Levamos tempo reclamando a apertura, porque claro, como van tantos anos. Sí, nada, non te... Despois o argumento do equipo de goberno é moi interesante, creo que en materia de medio ambiente vai haber unha falta de respeto bastante clara. Que foi, perdón, as necesidades do Concello. Bueno, en todo caso reclamamos a apertura despois de estar durante prácticamente todo o mandato sin un servicio que seguimos dicindo que é esencial. No, sí. O servicio do punto limpo, das instalacións do punto limpo. Pero que o servicio non existía, iso é totalmente falso. Como hai outra peor, non sei que hai outra peor. O sea, vale, perfecto, continúa.
Eso queda totalmente, o sea, é mentira o que estás dicindo, de feito estánse recollendo. Sí, está aberto o punto limpo. Vale, bueno, pois nada, sigue. Voume correxir que é A ver, fai a unha pregunta, característica sigue a que... No, pero pregunta. eu corríxome sin problema. Estamos co punto limpo pechado desde prácticamente Perfecto. todo o mandato. Nada, pero dando servicio, Pero o punto limpo está pechado. Vale. Non vamos a incidir máis, Javier. Vamos, non te estamos preocupes, falando de obviedades, porque non... Eu creo que o Concello, este equipo de goberno vai a demostrar en breve un cambio importante en materia de medio ambiente no seu conxunto. Creo que esa é a resposta máis importante que van a ter os veciños de Ribadumia. En breve estamos chegando ao final do mandato, Eso hai que telo en conta. En breve creo que os veciños de Ribadumia van a ter unha resposta importante en materia de medio ambiente. Escoitando a mesma resposta durante moito tempo. En materia de medio ambiente. Iso implica o punto limpio e outras cuestións a maiores. Sí, non sei cal é a cuestión peor que se plantexou por parte por parte vosa, por parte da portavoz. Pero sí é certo que sí hai cuestións peores en Ribadumia en canto a calidade. Perdón? A ver, fai as preguntas que consideres oportunas. Non sei, como se está intervindo constantemente sin micrófono. Se te desvías do punto, pois o pleno non vai a estar... Obxectivamente non me desvío, desvíanme, que é distinto. Desvíaste, pero aparte falo ti sábelo igual que a min, non hai... Unha especie de en fin... Son cuestións que pouco opinables, claro. quen este escoitando, ainda que este xogando É España... que é difícil que critique os presupostos de Ribadumia cando sabes que un concello que ten o mismo color político teu acaba de aprobalos a semana pasada e que nos critiques a nós se usa de maneira reiterada os argumentos dos concellos para salvar as vamos ao obxectivo porque é dicir para salvar as carencias do propio hai unha cuestión que está claro, hai unha cuestión que está clara, é dicir que alguén presente do teu color político con esas cousas a veces hai que ter cuidado porque poden vir de volta, claro, porque hai exemplos para todos. Pois precisamente, claro, que ti no mesmo pleno xa está recibindo, non sei se me entendes o que quero dicir, cando non debíamos. Por eso. O alcalde outra vez. Venga, sí, claro que sí. É que remata o punto, se non rematamos o pleno. O sea, non vamos a entrar en polémicas que non nos levan a ningún sitio. As polémicas estará secando o alcalde. Por favor, fala as preguntas que consideres oportunas, claras e concisas. Sí, a pregunta é se estamos no pleno de Ribadumia ou hai un pleno supramunicipal neste momento que eu non me entere. Desconozo a onde te diriges, que queres dicir, ni moito menos. Siguiente pregunta. Sobre cuestións de máis gravidade, eu non sei que palabras usou exactamente, xa non recordo, pero por aí va. Vaise garantir desde o equipo de goberno a que as mocións presentadas en tempo e forma polos grupos da oposición se sean incluídas nas ordes dos días dos plenos ordinarios ou teremos que seguir actuando como pasou fai 15 días? Porque isto sí... O que consideredes oportuno. Vai a resposta de libro, sí señor. O que consideremos oportuno. Sabes o fácil que sería... Siguiente pregunta. Si vamos a cumplir ca normativa a lei de entidades locais e temos que levar para non... Continúa, alterar o pleno municipal ver mermada a actividade da oposición. Ou falas rogos e as preguntas claras e concisas ou damos por rematado o pleno. O rogo sería que sería moi fácil decir cumplir coa lei, coa legalidade e admitir que se teñen que levar as mocións en tempo e forma. Quero facer outro rogo, non sei se queredes responder a este. Queredes responder a este? Non, sigue. Moi ben. Isto dá constancia de que non se quere responder a cumplir ca legalidade. Vale, perfecto. Esa é a túa interpretación. Non é unha interpretación. Por favor, rematas, ou senón damos por rematado o pleno. É dicir, non vamos a entrar aquí nunha... Non, me parece estupendo. Correcto. Teño un rogo en canto ao auditorio municipal. Non sei se isto considerades o mellor tamén un pouco obxectivo. Sodes conscientes de que hai algún problema co aire acondicionado? Sí, somos conscientes. Desde cando? Pois mira, desde fai... Non desde cando sodes conscientes, senón desde cando existe o problema. Desde fai algún desde fai algún tempo. Vale, porque eu sufrí fai uns días. Pero o Concello de Ribadumia tratou de dar resposta. Alquilamos uns equipos precisamente para que eso estuvese
na temperatura adecuada. Tratou de dar, pero non conseguiu. Bueno, pois o que Porque sí, estamos baixo unha ola de calor, outro día actuaron ali rapaces e rapazas, sí, sí. eu considero que se debe, sobre todo, Bueno, por a ola de pregunta calor. era si nós éramos conscientes do equipo, non? É dicir, déixate Sí. de andar con rodeos, porque creo que non nos interesa a nadie, nin aos veciños tampouco. Sí, creo que é bastante interesante. Quero facer un rogo sobre esta cuestión, e o rogo é Nós evidente, sí sabemos que e se somos conscientes cumpla delo, e aparte estamos traballando coas- precisamente para dar solución a esa cuestión. Iso sona moito de estar traballando, Correcto. pero sabes quero facer o rogo, non sei se podo facelo, porque Sí. ao final interrumpir, pagar micrófonos, desde que Eu creo descubrimos que o botón sí. rojo, Remata. o rogo é que se faga, porque a min costame, ou polo menos a A nós ver, nos fai pero chegar fala o que fai. rogo é a pregunta contestamos, se consideramos que hai que contestar, e se non queda para o próximo pleno, pero claro e conciso, non vamos a entrar aquí en Non entramos en debate no pleno, no, verdad? No, Claro. a ver, no, pero Non, é que non é un pareces- rogo para pareces- facer debate, en é fin. un rogo para que se, máis, se a tiña acabado fai 2 minutos ou 3. Que installedes o aire acondicionado en condicións no auditorio. É fácil, é perfecto, simple. pois eso, Vale, porque hai meses que non funciona. Eso, a verdade é que estamos moi contentos pola gran actividade que ten o Auditorio Municipal de Ribadumia, que hai moi poucos concellos que teñan a actividade que ten o Concello de Ribadumia. E iso non é que o diga eu, iso vese. E máis, todos os eventos que se están facendo, se están levando a cabo, é unha mostra precisamente do bo traballo que está facendo o Concello de Ribadumia. Quedou parvo. E a partir de aí, evidentemente, se hai algunha necesidade, porque o Auditorio de Ribadumia parece que, decir, estamos traballando precisamente, porque, mira, podo che dicir que solo, fíjate ti o esforzo que está facendo, porque senón ti dime de que partidas quitas para poñer, non sei se, é dicir, sabes canto pode ir o aire acondicionado do Auditorio Municipal de Ribadumia? Aproximadamente sobre 90.000 euros. Pois non, poñemos. Eh? Es que, No, está estamos dicindo traballando este equipo de goberno precisamente que na non, financiación. pero- Ti dime onde os quitas, Ten entendes o cuidado. que quero dicir? Modificación Porque de crédito, estás tamén. criticando a modificación de crédito, efectivamente, chicos, é dicir, Ese decir, es pero nós podemos dicir argumentos que coise con pinzas, é dicir, sabédelo, todas Completamente. as eventos deportivos e culturales que pode haber no Concello de Ribadumia e sociales tamén que pode haber no Concello de Ribadumia, porque eu creo que hai moitas, incluso a veces de fora, pero veñen a Ribadumia, non van a outro concello. Hai moitas persoas que organizan eventos, pero veñen a Ribadumia, non van a outros concellos. Por que? Porque aquí se lle aporta precisamente unha logística que eu creo que hai que poñer en valor. E aparte, pois somos conscientes de que hai unha problemática, porque, bueno, parece ser que os equipos que están actualmente pois quedaron obsoletos, e a reparación que pode ter eses equipos, pois primeiro, que non hai esa garantía, e segundo, que pode ter un importe que hai que valorar, e creo que estamos pola idea de acondicionar ou de meter uns equipos novos precisamente para dar cobertura a eso. Pero estamos falando que o Auditorio de Ribadumia, para dar servicio a todos os actos, eventos culturales e sociais e deportivos tamén que se poden levar a cabo no Auditorio de Ribadumia, se fan precisamente polo coidado, polo mantemento das instalacións que temos, e todos os eventos deportivos de gran calidad que se están levando a cabo en Ribadumia, e non é porque o digamos nós, é porque o dicen precisamente pois outras institucións e outras organizacións tamén deportivas, é dicir, a veces os eventos non veñen de casualidade, veñen precisamente porque o Concello de Ribadumia dá resposta a todo eso hai que dicirlo alto e claro. Mais alá de que eu entendo que a oposición intenta buscar algún punto débil, a ver si podemos, nos estamos tranquilos, e aparte, nese aspecto estou moi tranquilo, sin ningún tipo de duda. Entendes o que quero dicir? Sin ningún tipo de duda. Dito eso, aparte, gústame, e aparte, creo que o hai que dicir con esta claridade, porque falemos dos distintos eventos, o Concello de Ribadumia creo que somos número 1 pois na comarca. Creo que a veces incluso por encima das posibilidades. Estamos tratando de dar resposta a todas as entidades como ten que ser. O sea que
Se facemos un evento deportivo de bicicletas, pois de bicis, sea BTT, sea XTO, etcétera, etcétera, están sendo un éxito. Se fan eventos de fútbol, están sendo un éxito. Se fan eventos culturales, están sendo un éxito. Se están facendo eventos no Auditorio Municipal de Ribadumia, precisamente de exposición de artistas locales, están sendo un éxito, etcétera. Unha programación anual durante todo o ano. É dicir, eu creo que estas cousas que as hai que dicir, porque senón parece que queremos tratar de a ver se podemos quitar por parte da oposición algún aspecto político, algún rendimento político, tratando de infravalorar. Non, pois isto é a realidade do Concello de Ribadumia, Porque este é a realidade do traballo. Eu estou vamos a poñer o aire acondicionado sin ningún tipo de duda. Entendín que estabas Sin tranquilo, ningún importaba. tipo de duda, pero isto hai que dicirlo así alto e claro para todos. Siguiente rogo, ou siguiente pregunta. Sí, recibimos comunicacións neste caso de varios veciños de posibles eu non o vin, entón pois pregunto tratamentos nocturnos con produtos fitosanitarios ou algún tipo de herbicida en aceras ou en espacios públicos. Isto estáse realizando deste xeito ou se é así, con que produto e como se está organizando isto? Non sei se é así ou non. Eu que nos trasladaron xa fai 2 meses unha persoa, un mes, volveron a trasladar fai uns días esta semana. Bueno, nos, aparte do que ti poidas dicir, si é certo que a veces facemos un tratamento de auga con sal para secar precisamente a erva. E aparte, ainda outro día fixemos unha proba cunha máquina que nos recomendaron para o secado de ervas no que é o Concello de Ribadumia, que, bueno, pues ainda estamos en negociacións con eles para poder valorar. Entón, a pregunta era se había algún posible, aparte do que eu poida decir, que non entendín por que ven eso, a pregunta é se había algún tipo de produto fitosanitario ou non. En algún momento creo que se fixo, ahora mismo creo que non se está facendo. Eu non sei se estades falando entre vós ou estades falando para mí. Siguiente pregunta. Falades entre vós. Sí, sí. Claro. Que barbaridade. A ver. Volvoche a decir o mismo que lle dixe. Este caso, mira, vamos a convertirlo en rogo. Eu rogo que o concelleiro de obras use o micro. Creo que non usache no que vai de mandato. A ver, por respeto, remata... por respeto ao pleno municipal. Entón, non hai fitosanitarios este ano? Creo que non sei. Bueno, creo que non é unha resposta contundente. Xa responderemos a esa pregunta, non te preocupes. Como se vai responder por escrito, noutro pleno? Bueno, noutro pleno, posiblemente. Noutro pleno, moi ben. Vale, a ver, falas siguientes preguntas, sí, por favor. Sí, pero estades falando entre vos, eu por educación espero. A ver, nada, ti tranquilo. Vale, pois entonces tranquilo, estamos todos ben. Siguiente pregunta, por favor. Sí, quería saber isto sempre aquí non quero facer demagoxia, non quero entrar en datos personais ni en casos concretos. Simplemente se tivo en conta a experiencia previa de programas municipais de conciliación ou do propio Concello a hora de facer as entrevistas de traballo e a escolla das monitoras da Escola de Verán. Insisto, isto non é demagoxia, simplemente saber se tivo en conta a experiencia, non vou entrar en datos personais ni en casos concretos e nin os quero escoitar, porque non quero entrar neles. Sempre se intenta coller o mellor. Moi ben. Vou facer un último rogo. A verdad que tamén estamos contentos, porque hai que dicilo, estamos medrando cada ano 190, 194 nenos. O ano pasado ampliamos de 12 a 14 anos. Creo que, bueno, estamos organizando a Escola de Verán, creo que está indo máis ou menos ben, creo que está indo ben, se hai que mellorar algunha cuestión, pois hai que mellorar algunha cuestión, pero sempre tratamos de que os monitores den o mellor de sí, sobre todo pola responsabilidade que hai que ter cos nenos e coas nenas, e aparte nós como Concello agradecemos
os pais e nais a confianza depositada neste concello, e creo que hai poucos concellos que teñan un número de nenos e nenas nas escolas de verán como pode ter o Concello de Ribadumia. Derivado da concentración moteira do día do fin de semana, deste último fin de semana, sí. Non sei si sodes conscientes do ruído que xerou hasta altas horas da madrugada. Ten previsto algún tipo de cambio organizativo con respecto a estes problemas? Porque eu, por exemplo, escoiteino perfectamente onde vivo. Todos sabedes onde vivo, hai unha distancia de línea recta, creo que de máis dun kilómetro. Vale. Hasta altas horas da madrugada, e a vía pública está afectada. Eu creo que se debe facer algún tipo de normativa ou algo. Toda a pregunta é se tendes previsto, porque está claro que nas Mimosas non era o sitio, non sei se será o sitio pero a nós o que nos interesa con respecto a eso, porque sí, a nós nos interesan os distintos eventos, e entre eles está a concentración motera, como igual que todos os eventos, porque aparte hai veciños de Ribadumia que o organizan. A nós o que nos interesa saber é se vos estades de acordo ou non coa concentración motera. Nós non cuestionamos. Iso é o que nos aquí non hai medias tintas, nós non estamos cuestionando, se me permites, se non estades cuestionando, a celebración de actividades moteras. E os veciños teñen que saber se vos cuestionades a concentración motera. Non estamos cuestionando a celebración de actividades moteiras, non estamos cuestionando a celebración de eventos festivos, culturais, de ningún tipo de evento de lecer. Estamos preguntando se vai haber algún tipo de normativa despois de que hasta altas horas da madrugada se tivesen escoitado ruidos da forma. Eu creo que os escoitamos todos. Exactamente. Entón, pero vais a facer algo a maiores ou non? Vais a seguir estando como se está? Nos, normativa existe, e aparte se lle concede unha autorización, e teóricamente non poden facer ruido e se lle traslada a Guardia Civil hasta as 12 da noite, creo que poden facer ruido. Hasta as 12 da noite? Hasta as 12 da noite. E sodes conscientes de que pasou o tempo das 12 da noite, non? E a música está escato. Pero sodes conscientes de que o ruido das motos pasou bastante. Ti non estabas ali, pero eu tampouco estaba ali, estou dicindo, escoiteino perfectamente. Nos estamos dispostos, nos estamos sempre dispostos. Como que ten que ver eso? É fácil isto. Como as motos que nos pasan estamos pola dispostos carretera? sempre. Estaban na vía pública, pero como as motos que pasan pola carretera? Pero vos sodes conscientes das rodadas que hai ali de facer trompos hasta alta... Sí, sodes conscientes que iso é vía pública, non? Un espectáculo autorizado e vallado. Pero vos sodes conscientes, repito, que hasta altas horas de madrugada se estivo facendo ruido con aceleracións, nos autorizamos de hasta motores. as 12 da noite, e a partir Pois de non aí... se cumpleu, pero é tan difícil non se aceptar que non se cumpleu. No, pero nos somos... Me parece increíble. Bueno, eu creo que hai cousas que non é que se trate de opinións políticas, saber, por exemplo, non nos gusta que a oposición fale, ou non nos gusta que a oposición leve ao Parlamento según que cousas, ou non nos gusta que a nós nos gustaría saber o candidato do PSOE leve ou isto ou non leve isto ao pleno. Hai cousas que son evidentes. O que lle tes que dicir é a veciñanza e ao mesmo tempo tamén a organización se ti estás de acordo coa concentración motera ou non estás de acordo coa concentración motera. E a partir de aí... Eu flipo, o sea, perdón pola palabra, estou anonadado coa... Está recollida no narra tamén, non cuestionamos a celebración de eventos moteros. Creo que o dixen. Non cuestionamos. Bueno, pois... Cuestionámoslo. Non cuestionamos. O sea, é unha negación. Non é doble negación, é unha negación. Por tanto, non cuestionamos, como se fixo dúas veces a pregunta, que non ten sentido. Vale, nós tampouco cuestionamos a concentración motera. Creo que teñen que ter un espacio, igual que o teñen pois outras entidades en outros foros. É dicir, aparte podemos che poñer exemplos varios. O Concello de Ribadumia, gracias a Dios, fai bastantes eventos, non? A veces incluso diante do que pode ser chalés ou vivendas no que é no entorno da Carballeira de Ribadumia, que hai entradas, a veces os vehículos, como non teñen vado, pero todos entendemos que diante dunha entrada, pois que non se debe de aparcar.
a veces collemos e incluso se poñen vallas, e incluso a veces ven alguén, retira as vallas e aparcan os coches. Claro, se supón que non teñen vado, pero se supón que nadie debe de quitar unha valla para poñer o seu coche diante da súa entrada, non? E por eso creo que non podemos evitar os eventos deportivos e culturales que se fan nese entorno, porque entonces pois sería bastante complicado. E a veces, pois sí, recibimos incluso algunha queixa, porque nos consta eso, pero a veces hai prácticas que non están baixo o noso control, pero nós non podemos evitar como concello que sigan as entidades deportivas pois organizando eventos, e sempre intentamos precisamente dar resposta a ese tipo de sempre tratando de mellorar, porque entendemos que así, que se ten que mellorar, por suposto, e o Concello fai un esforzo enorme cos medios que temos, por suposto, tamén, o sea que un pouco máis. Ahora, se ti non estás de acordo coas concentración motera, tes que coller e explicalo, e dis, pois non estou de acordo coa concentración motera, pero se estás de acordo coa concentración motera, pois nos autorizamos hasta as 12 da noite, e se alguén se desvía das 12 da noite, pois nos alguén estará incumplindo, non? É dicir, o que si, un pouco máis podo dicir. Quedou claro que eu dixen que non estaba en contra. Bueno, pois non sei a que ven a pregunta, que estás facendo. Algún outro rogo, algunha outra pregunta? Si, paso a palabra ao meu compañeiro Marcos. Gracias, Javi, alcalde. A primeira pregunta que quería formular é por que están paradas as obras do mercado municipal? Fixeron chegar que se habían feito as obras exteriores, que parece que faltan as interiores, e que de momento pois que levan un tempo parado. Se todo sae ben, hai unha modificación, supoño que ao mellor, hombre, vamos a ver, estas veces, pero en 15 días ao mellor podemos ter algún tipo de información, se fixe un modificado do proxecto que había no seu momento, presentamos ese modificado para rematar esas obras. Unhas obras que costaron aproximadamente 160.000 euros, e que creo que xestionamos, e aparte pero cal é a razón que leven semanas paradas? Cal é a razón pola que leven semanas paradas? Porque as cousas, paradas? evidentemente, cando non hai experiencia no que é a xestión, pois evidentemente, pois a veces nos podemos facer esas preguntas. Claro. É dicir, é que entre que hai un modificado, se presenta un modificado, aproban un modificado e se poden levar a cabo as distintas obras, pois pasa un tempo, e iso pois é inevitable. E se hai experiencia na xestión, claro, porque non se prevé antes e se fan as obras de inicio a fin sin que haxa estes paróns? Hombre, vamos a ver, estás cuestionando os técnicos. Os postos onde está actualmente o do mercado municipal, non estás cuestionando, porque mira, a nosa función é buscar a financiación que se faga o proxecto, decidir, negociar, xestionar, e despois hai cuestións técnicas, pois que son os técnicos precisamente, en este caso, pois as modificacións precisamente parten dos técnicos. Entonces, bueno, pois estas cuestións, as obras no seu conxunto, pois son así. É dicir, eu creo que a parte máis importante das obras, a parte que prácticamente a financiación en moitas delas é casi cero, se podemos falar do campo de fútbol do Umia, por exemplo, que tamén pois é unha obra que nos vai a sair pois en torno a 1.100.000 euros, bueno, pois vai con un certo retraso, pero é que as obras pois en moitos casos pois son así. O que si buscamos o equipo de goberno é que queden as mellores obras, porque estas obras quedan para moitos anos. E aparte, creo que os veciños teñen que saber que este traballo que está facendo o equipo de goberno é que ese tipo de financiación que a veces nos chega pois aos
os concellos, en este caso nos está chegando aos concellos, se non é esa financiación, pois o presuposto que temos o Concello de Ribadumia, pois sería moi difícil de poder levar a cabo. Por lo tanto, creo que a resposta que está clara, non? É dicir, hai un modificado, ese modificado se presentou, creo que esta semana pasada, se estuvo falando cos técnicos, estuvo vendo cos técnicos, e bueno, estamos esperando precisamente para rematar as obras do mercado. Entendo que a actual ubicación onde están os postos do mercado, o Concello terá que pagar un alquiler sobre eso. Por lo tanto, canto máis tempo estén paradas as obras do mercado, máis alquiler vai ter que pagar. O que non entendemos do noso grupo é que desde que empezaron as obras que se faga unha parte. Podo acabar de formular a miña pregunta? Xa que estamos debatindo, podo intervir, non? Bueno, ti fala a pregunta, nós respondemos á pregunta. Estamos no no apartado de rogos e algunha pregunta máis que non me quedou clara. Correcto. Entón entendemos que desde que se empezan as obras, que o máis coherente empezar a obra e acabala nun tempo. Que a obra bote un tempo. Eu creo que che contestei. Que a obra bote un tempo parada non é favorable para o Concello. Creo que non é favorable, non? E se fai un modificado, que pode ser, pois igual se podía haber previsto antes, porque o mercado estaba aí anteriormente. Cando se empezou a obra, o mercado xa estaba aí. Vale, bueno, a falta de experiencia, pois bueno, non se pode escudar sempre a falta de experiencia, a falta de xestión, porque os que teñen que xestionar, neste caso, o equipo de goberno, non é a oposición. E nos preguntamos, e non entendemos certas cousas. Vale, pero entón, que nos entendades, o mercado mira, non comprendemos certas cousas. Entón o mercado existía. Facemos as obras, empezamos as obras, nos xestionamos, pero vamos a ver. É que eu creo que a veces cando facedes as preguntas tamén tendes que ter un pouquiño de responsabilidade. Mira, o Concello de Ribadumia está xestionando na calle Caleixón Loureiro unha obra de 1.000.000 e pico euros. Mercado municipal, vale, sí, aí está o mercado. Cando nos desviamos, chámonos a atención. Entón, eu estou preguntando sobre o mercado municipal, non sobre Caleixón Loureiro, neste caso. Nin a inversión que se fixo no campo de Umia. Estou presentando sobre o mercado municipal. Vamos a ver, ti estás facendo unha pregunta, que hai que ser moi prudentes cando se fan as preguntas. Estásme dicindo que nós conseguimos as subvencións, a veces hai algún modificado, e iso lle chamas mala xestión. Ti como lle chamas a un concello que perde unha subvención de 1.000.000 euros? Estamos falando no pleno municipal do Concello de Ribadumia. Que perde unha Ribadumia. subvención de 1.000.000 euros. Estamos falando no pleno municipal do Concello de Ribadumia e estou preguntando sobre o mercado municipal. Pero ti eu sabes non falei de concello, de outros concellos. A un concello como a min, eso, aquí no pleno municipal de Ribadumia, noso grupo, creo que non interesa o que lle pase a outros concellos. Aquí interesa o que pase neste concello. Correcto, entonces non pode sair sempre con eso. Non vamos a entrar en máis detalles. Non queremos entrar en máis detalles. Preguntei, eu creo que a xestión fago preguntas creo que claras, simplemente se ten que contestar, sin valorar si temos experiencia, si non temos xestión, eso vostede non o sabe. Vale, bueno, entón estamos preguntando. A nosa labor de fiscalización que pode goberno non vamos a quitar nada limpio destas a miñas preguntas creo que nós non vamos a entrar en ese tipo de discusións. Simplemente que notamos que formula a pregunta e se contesta a pregunta, vale. Notamos que leva un tempo parado e preguntamos por qué. Siguiente pregunta, por favor. Siguiente pregunta. O Concello de Ribadumia fai analíticas nas fontes de auga que hai nos parques infantís, regulares. Hombre, sí, se están facendo. Hai unha serie de fontes que se están facendo unha empresa externa, efectivamente. Hai registros desas analíticas que se fan? Sí. Pero fanse, digo, na propia fonte? Na propia fonte, é dicir, hai un técnico contratado que precisamente hai que dicir que esa... Efectivamente, bueno, pero aparte deso, independientemente deso, pode dicir que esa era unha... Mira, ese... No. Vale, aparte de fontes de lavadoiro, pregunto das fontes que hai presentes. Sí, das fontes que hai presentes. Vamos a ver. Aí hai que dicir que nós temos contratado unha empresa externa para as analíticas, porque é importante que se sepan estas cuestións, e empezamos con un presuposto aproximadamente de 3.000 euros na que se realizaban todas as análisis de auga do Concello, e creo que a día de hoxe temos presupostos de 9.000 euros. Fíjate ti hasta que punto todo isto se incrementou, o que son os precios e os costes para levar a cabo precisamente todos os controles analíticos. Aínda que, bueno, é dicir, non está aquí, creo que non interesa, non? Pero
É dicir, hasta tal punto de que algún concelleiro amigo voso resulta que colleu unha botella de auga de calquer sitio para facer unha analítica para demostrar que a auga que estaba en mal estado. Hasta aí podemos chegar. Análisis das fontes dos parques infantís. Correcto. Vale. A parte das fontes e lavadoiros, Correcto. Vale. nos parques Sí. infantiles hai algúns puntos de auga. Da auga municipal. Vale. Como se fan as analíticas nese caso? Ven un técnico A ver. que colle unhas muestras, leva esas muestras. A ver. Que se está liando. Non estou liando, non. A miña pregunta foi clara. Parques As fontes que hai presentes nalgúns parques infantís, como que hai ao lado do Concello ou da Carbelle de Barrantes. A túa casa. A mi Vale. que chega a túa casa. Vale. Digo, eu pregunto se se fai algunha analítica Sí. xusto na salida do punto de auga, nada máis. Sí. Na fonte, na salida da fonte, Sí. ali non, vale. Porque é de abastecemento municipal. Vale, perfecto. Esa era a pregunta, simplemente. Sí, pero era imprescindible decir nesa resposta que había un concelleiro amigo noso que fixo non sei que con botella. Por eso lle dixo que se Vale. centrara no punto. Por poder poner Perfecto. Bueno, Non abrimos siguiente micros, pregunta. por qué? Porque estaba A ver, aberto. o que non podemos é facer de rogos e preguntas aquí, pois algo que non é moi Creo que a normal. pregunta foi é clara. dicir, non é. Señor alcalde, creo que a perfecto. pregunta foi clara. Vale. Bastante Siguiente clara. pregunta, por favor. Que non queremos entrar en ese tipo de Por que desapareceu a auditoría de abastecemento da páxina do Concello? Non está colgada, de novo. Pois non. Por recomendación non está colgada. De recomendación, perdón. Por recomendación, e creo que non hai ningún concello que teña esa información en exposición pública. E se houvese que colgala, terá que ser por algún cuestión xudicial. Pero Estuvo colgada. estuvo colgada E volveuse a porque retirar. se nos requireu, se colgou, e a recomendación é que retiremos eso desa exposición pública. En caso contrario, pois xa eu descoñezo a normativa, pero isto era así, non? Pero recomendación, porque... Por por aclarar, simplemente, non descoñecemos nós tamén cal é a razón. Recomendación, porque se non Porque se é unha considera que é un información documento público. No, No? no, Sensible. Vale. Era Distinto. simplemente a É un, aclarar é un porque documento volveu a- sensible. Vale. Ou así nos transmiten, evidentemente. Sobre esta auditoría de abastecemento, elaborou o equipo de goberno un plan de actuación para minimizar as perdas. Sí, Teno elaborado, sí. simplemente elaborado. Presentou no... Aparece recollida na propia auditoría. Pero elaborou no xa. Bueno, parece, pero eso A ver, simplemente nós non podemos é o comprobar mismo que hai elaborar, unha elaborar é que xa está no propio na propia auditoría de auga municipal. É dicir, a propia auditoría xa recolle esa información. Eso, é o plan de actuación. Correcto. Pero a parte Ti estás dice... preguntando se o Concello leva a cabo algunha actuación para dar solución a esa, me imagino que esa é a Estou pregunta. preguntando que a parte, A ver, o sea, pero- posterior á auditoría, Correcto. por eso se fai, recoméndase non, é unha obriga facer un plan de actuación. Pero no. O plan de actuación son dúas cousas distintas. Parece que hai que aprobar ese plan de actuación, ou non? Está recollida na auditoría. Está aprobada, vale. A pregunta que tens que facer é: o Concello A está pregunta levando a fago cabo... eu. A pregunta fago eu. No, pero que No, estabas no, pero facendo non me digas a pregunta que teño que Estabas facer. facendo a pregunta de si Bueno, estaba no plan Non rebatín nada, simplemente fixe unha pregunta. pues entonces E nada. teño a resposta. Siguiente, Teño a é que eu, resposta. sí. Vale. E agora fago outra pregunta. Que actuación está levando a cabo o Concello para cumplir coa auditoría? Ou tratar de cumplir Bueno, coa pues auditoría? acabamos de presentar unha subvención precisamente por un importe de 50.000 euros para facer precisamente parte do que estaba recollido na auditoría. Vale, a parte de creo que son 12 puntos que van a estar en distintos puntos do Concello para controlar a auga que pasa en cada un das cuestións para saber se pode haber posibles pérdidas donde se poden detectar. E aparte sectorizar na medida das posibilidades o que é a auga municipal.
O lado da auditoría fala dunha inversión a 4 anos de casi 400.000 euros, máis ou menos casi 100.000 euros por ano. Pode ser. Por eso preguntei antes. Preguntei Sí, antes, correcto. non? Vale. Deses inversión para este primeiro ano, Sí, deste ano 2026, sí. aparte deses 50.000 euros que dice, Ujú. que máis está previsto facer? Nada máis. Bueno, estamos vendo, a ver que máis está previsto. Si é unha inversión para 4 anos, pois, Bueno, xa pero empezamos fala por algo. cada ano- Aparte, Recomenda actuar dunha forma. vale, perfecto. Bueno, Eu creo que se dice está o plan, facendo un bo a traballo. auditoría, Creo o que se plan, está facendo un bo recollido xa traballo o e plan aparte falaremos sobre este traballo de auditoría porque ademais a nós creo que nos interesa falar desa auditoría, o sea, sin aí. dúbida. Estamos falando xa. Bueno, mas no seu momento falaremos máis. Eu creo que as preguntas que preguntaches están contestadas, perfectamente contestadas. A auditoría está feito, que se puñía en duda se a auditoría estaba feito ou non. A auditoría está feito. Eu creo que Hai este un equipo plan non de puxo en duda que a auditación, auditoría estaba hai feita, un non? plan A de auditoría, auditación, este equipo hai un simplemente plan pidiu de documentación que non hai tiña. un plan de actuación e xa se lle dou ou se lle intenta dar resposta a través dunha subvención máis a través dunha subvención que bueno, solicitamos e aparte se van a instalar, que xa van a empezar, se non empezaron, 12 puntos de control que tamén está recollidos na auditoría para detectar e ter un control máis exacto sobre a auga. Esta auditoría fíxose... Bueno, vou facer a pregunta, para que non me diga que faga a pregunta. Por que se fixo no 2025 esta auditoría se debía haber estado feita no 2021? Bueno, nós fixémola no 2025 cando entendíamos que tiñamos que facer a auditoría no ano 2025. No ano 2021 era o tope para todas as administracións locales poder facer a auditoría. Entón, por que se fixo 4 anos despois? No, inventario non. A auditoría daban 2 anos Sí. desde... A ver, encended o micrófono A ver, falade, pero, para aclarar, a ver, non hai ningún problema, non... Fai a Fixen a pregunta, pregunta. vale, porque non Fixen a se fixo no ano, pregunta. porque consideramos naquel momento non era un momento adecuado, por falta de información, precisamente, e aparte se falou co técnico, porque sí que vimos falando co técnico, e cando consideramos que había que facer auditoría, despois da información que íbamos tendo, pois se fixa a auditoría, A ver. porque non é fácil facer unha auditoría como a que se fixa no Concello de Ribadumia. A ver, Pero deso xa falará xa falaremos este equipo de goberno, sin ningún tipo de duda. a lei obligaba no 2019 a facela en un plazo de 2 anos. Obligaba a lei. O sea, non é cando considere o equipo de goberno que debe facela, obligaba a lei. Nos preguntamos por que se tardou 4 anos en facela. Vale. Nós cando No, consideramos 6 anos realmente. cando consideramos Había de plazo 6 anos. cando consideramos que había que facela, pois decidimos facela, levala a cabo. E a realidade é que se levou a cabo, creo que no 2024, non? No 2024. Despois do traballo previo, efectivamente. Vale. Non teño máis preguntas. por miña Perfecto, parte. pois moitas gracias. Damos por rematado entonces este pleno. Damos por rematado este pleno no día de hoxe.